80 actuacións negociadas, consensuadas, con representantes dos veciños, coas asociacións de veciños. E agora gustaríanos saber con quen falou o Goberno Municipal para plantexar estas 7 actuacións. E a pregunta inmediata é, por que estas 7 obras sí e outras cales que irán? En segundo lugar, sorprende moitísimo que se pretendan adicar 660.000 euros para a adecuación das rúas interiores da zona industrial das Coñás. Porque, como todos sabedes, o novo Peixón, aprobado a finais do ano 2013, aprobado inicialmente polo Pleno do Concello, plantexa para esta área en concreto, para esta zona en concreto, a elaboración dun plan especial. É dicir, o Pleno xa se pronunciou sobre as actuacións a desenvolver nesta área.